O vindeiro 14 de xuño celebrase por quinto ano consecutivo o Día Nacional das Linguas de Signos e con motivo desta celebración, dende a Organización de Discapacidade Sensorial de Galicia, Xoga, teñen previsto organizar unha serie de actos de sensibilización para visibilizar e normalizar con sinxelas iniciativas o uso da lingua de signos entre os escolares e os cidadáns de toda a provincia de Pontevedra. Por que a facer isto? Porque queremos reivindicar o que, por exemplo, pasou no escultor Alcuña de Vigo, que quitouse, por exemplo, o profesor de lingua de signos. Creemos que se todo o sistema educacional está a prol de que a normativa está a prol de que exista a lingua de signos, evidentemente debe normativizarse. Está aí, despois se repartiu a nota de prensa, a normativa que estaba pendente de execución, que non damos visto á luz. Esperemos que se xa pronto xa para normatizar isto dunha maneira xa máis digna. Como novidade, nesta quinta edición convocan, dende Xoga, e por primeira vez, o concurso Xoga coas Manciñas para todo o alumnado da provincia dos 2 ciclos de educación infantil. Trátase dun certame no que os participantes deberán gravar previamente un vídeo dun conto ou canción dun autor galego en lingua de signos. E que decir de que, de que nesta nona lingua, pois precisamente, a lingua de signos e esa busca dunha lingua da normativización dunha lingua de signos galega, eu creo que é importante, hai que reivindicala e sobre todo hai que reivindicar que tamén todas as persoas, en este caso a rapazada, adquiran destreza na lingua de signos, vai servir pois para que realmente se fomente moito máis a súa conciencia de vivir en un mundo que, por desgraza, está cheo de desigualdades, pero que temos que tentar rematar con elas. O fallo deste concurso darase a coñecer o 8 de xuño ás 10 da mañá na Sala Valdecorvos da Casa Azul e os premios serán entregados o día 14. Para esa xornada hai organizadas diversas actividades, a colocación dunha pancarta conmemorativa no balcón e iluminación en azul turquesa do edificio do Concello da Praza de España, a iluminación tamén do Pazo Provincial, a entrega dos premios na Deputación e un contacontos e xogos en lingua de signos para pequenos de 0 a 6 anos a partir das 7:30 da tarde na Praza da Peregrina.